Álvarez. Sí, gracias, alcaldesa. Bueno, iba a empezar eu ca última pregunta da portavoz do Partido Popular. Hoxe no Boletín Oficial da Provincia se publicou a oferta de emprego público de 2026, supoño, non? 25. 2025. Ese é o proceso dunha das prazas. Sí. De unha sola, porque se fai referencia á plaza, ao presuposto de 2024, que é cando se aproba a oferta de emprego público. Non se aprobou. A oferta de emprego público aprobouse no 24 e aprobouse no 25. Aprobouse a oferta de emprego público do 24, aprobouse a oferta de emprego público do ano 25 e este ano toca aprobar a oferta de emprego público do ano 26. No ano 24 incluíronse 2 prazas de policía local, unha de limpador de edificios, 2 de limpeza viaria, que digo yo de memoria, xa que preguntan pola de policía, voulle falar solo das de policía para non errar. 2 de axente de policía local aprobáronse na OPE do 24, unha de axente de policía local aprobouse na OPE do 25 e cando aprobemos a OPE do 26 esperamos poder aprobar algunha praza máis de policía local para que no menor tempo posible poidamos contar con un corpo de policía local en condicións. Bien. Pero agora mesmo estamos en condicións de dotar o Concello de 3 novos axentes. 2 xa entraron e están na academia e un novo sairá deste proceso selectivo. Podo continuar. Continúe. Pregunto, a oferta de emprego público non se aproba conxuntamente co presuposto que corresponde? Non. A oferta de emprego público vai por outra parte. Co orzamento apróbase o cadro de persoal. A oferta de emprego público apróbase de maneira anual e fai referencia ás prazas que quedaron vacantes, xa fora por xubilacións ou polo motivo que sexa. Unha das prazas que quedou vacante este ano foi porque a persoa que entrou, a persoa que ocupaba marchaba. Pero non se aproba co orzamento. Bien, non insisto máis en isto. Taxa turística. É dicir, como? Perdón? Taxa turística. Já conoce a corporación, no seu momento, pois usted, postulouse sobre o tema da taxa turística. Pregúntolle, sigue usted pensando desde o seu goberno en elaborar unha normativa para poder implicar en Muros o que se chama a taxa turística? Eu son partidaria de aplicar a taxa turística e polo que temos falado dentro do goberno, sí que somos partidarios de estudiala. Agora ben, sí que lle direi que coa falta de persoal que temos, levala a cabo é complicado. E para os concellos pequenos como son o noso, é difícil conseguir quitala adiante. Pero creo que é necesaria e que deberíamos contar co apoio de administracións superiores para que nos axudasen a elaborala e a xestionala, non só elaborala, porque a xestión dunha taxa turística para un concello como Muros cas carencias de persoal que ten non é baladí, como soe dicir vostede. Bien, continúo. Xa falado xa un montón de veces relación de bens inmobles da entidade. Leo na memoria da conta xeral, que mañán se dictaminará en comisión, que o Concello dispón do inventario de bens. Sin embargo, non está detallado e conciliado nas contas do inmobilizado no día de data de aprobación destas contas. O Concello dispón de inventario. Eu levo esperando polo inventario de bens desde o día 7 de xullo de 2023, cando tomei posesión. Supoño que tamén o resto dos concelleiros non pertenecentes ao grupo de goberno están esperando. Lle rogo que poder acceder ou a forma que sea a mirar que hai no inventario. Señor Lago Álvarez, xa lle dixo moitas veces, pode vir polo Concello cando quira a revisar o inventario. Está telemático, dende a casa non vai ser capaz de acceder a él, porque eu intentei tamén dende a casa e non podo acceder. E imagino que será polos temas da rede na que está instalado.
pero pode vir aquí a acceder a consultalo sin ningún problema. Simplemente solicíteo, diga cando quere vir e dáselle acceso. Xa llo dixen en varios plenos. Moi ben. Vamos a ver, unha casa na rúa Porteliña, de Muros, o 40 e tanto, que está nun estado que está causando improperios a cera. Unha acera bastante transitada, ao lado temos correos, por aí ven moitísimas persoas ven polo sitio. Me dá a impresión de que en algún momento, vamos, que a mí me comunican desto, me di que entregaron un escrito no Concello. Non sei se entregaron escrito ou non no Concello. Tan só lle pido que se teña interese neste tema e hasta onde se poda chegar ou algún artículo da Lei do Solo de Galicia que ten aplicado xa en varias ocasións, concretamente o artículo 135 da Lei do Solo de Galicia. Señor Lago Álvarez. Conseguir... Sí. Bueno, acabe contéstolle. Non, conseguir saber quen son o propietario ou propietarios, poñerse en contacto con eles e, na medida decirlle que o arreglen. Na medida do posible, sería outro rogo ou outra pregunta con respecto a isto, pois non é que haxa un disparate delas en Muros, pero hai casas que están en moi malas condicións, ao menos a fachada, o que se ve, e que seguramente por dentro, pois tamén, no momento que proceda. É dicir, non esperar a que veñan, casi ir a buscalo, se trata incluso, pode ser o caso de xente maior, facerlle uso, axudarlle a solicitar as axudas do plan especial, do casco histórico, etc. Pero ir a buscalos, non é nada sencillo. Con isto hasta onde se poda chegar a identificar... Contéstolle. Dígame. Contéstolle. Bueno, non vexo a foto dende aquí, esa foto agora mesmo, esa casa agora mesmo está vallada con un cordón, con a cinta da policía local. O Concello xa tomou medidas e xa se abre o expediente urbanístico, están identificados os propietarios e hai un requerimento sobre eles. Sí que entrou un escrito, sí, caeron as pedras, ademais, no momento no que caeu a primeira non estaba vallado, bueno, por sorte non pasou nada, pero vallouse a zona e abreuse expediente urbanístico, están identificados os propietarios e requeridos para que o arranxen. Bien, continúo. Falei en plenos anteriores de espellos en Tal, Louro e Esteiro. Quería saber, se dixo o que tiña que ser, que é necesario permiso da Xunta. No caso concreto destos, ou igual incluso de outros, se lle pideu permiso á Xunta para, no seu momento, que se poda ou que se prevea colocar estes espellos en Tal, en Louro e Esteiro, os espellos dos que eu mencionei. Pois eso teño que miralo porque agora mesmo non lle digo exactamente se tramitaron os permisos. Non descoñezo. Pois se están pedidos, e se non están pedidos, lle rogo, engada este espello en Serres, este espello que nos leva subindo á dereita, o camiño a Besada, San Ramón, etc. As condicións de salida da carretera pois son bastante difíciles e sería moi prudente, insisto, que non é un... O da Rola. Que non é nada raro, principalmente poder evitar calquer desgracia que poda haber por aí. Bien, falolle de... Falolle da moi conocida Ponte de Baristo en Esteiro. O domingo pola tarde estuven por ali, a verdad que fixen un pouco de ruído, porque subíme a fonte cada 2 pasos, a petar, a ver se movían as tablas, e moitas tablas se movían. E no remate de todo, xa casi encima xa do Artón, o detalle pois é de moita tabla estropeada. Sei que no seu momento, o ano pasado, ou en algún outro momento, pois o Concello reparou algunhas das tablas. Isto se entende que é competencia de Portos de Galicia. De Portos non. Non, de Costas. Parte Costas, pero bueno, o mantemento fai no Concello. O mantemento desas tablas fai nas o Concello.
De feito, fartámonos de cambiar tablas. É propiedade de Costas, pero o mantemento fai no Concello. Acabo seguida con isto. Puente peatonal, conocido popularmente Ponte de Baristo, une o Porto pam, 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 pam. Integrado no paseo marítimo local. Gestión, mantenimento e titularidade dependen parcialmente de dúas administracións autonómicas. Portos de Galicia e o Servicio Provincial de Costas. Bueno, si, a de Baristo peja con Portos, ten toda a lógica. Sí. Bueno, pois nada, mandarlle unha cartiña a Portos de Galicia, dicirlle ao señor Álvarez, hai ali un Álvarez en Muros. Señor Lago Álvarez, de todas formas direille que mandamos aos técnicos municipais a que revisasen a ponte. Cando se revisou a pasarela de Louro, tamén se mandou a revisar a ponte de Baristo. E si ben a zona da pasarela como tal, sí que hai que seguir cambiando tablas, eso é día sí, día tamén, hai que cambiar tablas ali. A ponte de Baristo, dignos os técnicos municipais que non corre risco, porque nos mandámoslos a propósito a que fosen a mirala, porque nos chegaran queixas. Bueno, houve veciños que directamente se dirixiron a nós dicíndonos que tiñan medo, que non había molestable e demais. Mandamos os técnicos dignos que non supón un risco, que non hai o que é na ponte como tal, non hai nin tabuas soltas nin nada. Sí que ten un vaivén, pero é un vaivén xa polo deseño da ponte. Sí que a pasarela, pois, aí é día sí, día tamén, hai que cambiar tabuas. Bien, posiblemente eu cos 100 kilos meus bateu a tabla máis da conta. Na tabla de madeira fai ruído, pero iso non quer dicir que vai a caer. Movíase. O que nos din é que non corre risco, dito polos técnicos. Bien, continuo. Falei a semana pasada do convenio das Carrilanas e volvo a interesar co convenio ca Asociación Carrilanas de Esteiro e convenio con Castelo Rock. Se me dixo que había moito trámite que facer, tratar isto, aquello outro. En que fase se encontran ambos convenios? Pois agora mesmo estánse preparando os informes e todo iso, non? Ademais, estás en conversas con eles para ver cal é a mellor forma tanto para eles como entidade como para nós como Concello de levar a cabo os convenios. Pero estás en conversas cas entidades para ver como se fai. Continuo. Leo os decretos e me encontro con, unhas e outras sobre asuntos judiciales. Voulle pedir un dato que non ten ahora mismo, pero para o próximo pleno, ou se me dá con tempo, pois yo pido por escrito para telo máis claro. Solamente os asuntos. Non necesito saber nin que hai nin que non hai. Asuntos que ten pendentes, que ten os tribunales pendentes de resolver co Concello de Muros. Na orden social, civiles, penales, se os houbera, en contencioso. Simplemente nin o procedimento quero saber o número en un sitio e en outro, non chegan ao punto. Quere saber cales están pendentes de sentencia ou cales están pendentes de xuicio? Todo? Todo conxunto. Pues, evidentemente teño que este é un dato que non lle sei de memoria, teño que mirar. Bueno, tema vai a máis. Vamos a ver, ya vamos correndo moi ben. Sala Nasmo de Muros. A verdad, nunca entrei no sitio, pero sí... Pois invito, é unha sala moi bonita. Nunca entrei no sitio. E con actividade moi boa. Pero teño xente que vai ali e me está falando de que hai humidades, filtracións, hai que darlle solución a eso. Aí entran maiores, entran entremedios, entran pequenos, hai que ese sitio, ese nido de xenios da música, hai que cuidarlo. Lle pido, lle rogo que, como sea posible, o máis rápido que se poda, se actúe para evitar esas filtracións, mohos que hai, etc. Se me falaron de todo... Hai un proxecto elaborado que eu creo que contempla todo o revestimento e illamento, verdad?
Pidíronse subvencións a Xunta de Galicia, pero foron rexeitadas. Entón, pois, bueno, estamos en búsqueda de financiamento, o proxecto está elaborado, eu creo que xa dende o ano pasado ou de fai 2. Xa hai tempo que se fixo o proxecto, porque sí que ten faltiña, bueno, eso no seu momento fíxose con un obradoiro de emprego, creo, non? Elaborouse un obradoiro de emprego, e, bueno, os edificios deste estilo non son da mellor calidade posible, pero a verdade é que nós tamén somos partidarias de que o espacio siga tendo vida para os máis novos, para os máis vellos e, como di vostede, para os intermedios, aínda que temos dudas de quenes son os intermedios. Pero bueno. Continuo. Vamos a ver, iba a preguntar tamén, pero xa o fixo a compañera Inés, sobre o pago da sentencia dos 7.000 e pico de euros, pero bueno, estamos aí. Vamos a ver, acerca de un escrito presentado e que non foi contestado. O escrito foi presentado por un empleado municipal o 20 de febreiro de 2025. Bien, pasou un ano enteiro, meses pasou enteiro. No escrito se está pedindo reingreso ao servicio activo no Concello de Muros, no posto, etc., etc., ou subsidiariamente o ingreso na situación de segunda actividade. Por parte do Concello non se contesta. Me gustaría saber por que non se contesta, sendo moi, pero moi importante contestar, porque agora nos vemos con unha denuncia diante a sección social do Tribunal de Instancia de Santiago de Compostela, onde se reclaman unhas cantidades que non son pequenas. Tal vez se hubiera contestado isto ou conciliado algo, pois non se chegaría a esos temas. Dicir, pleitos os menos posibles, señoría. Pleitos os menos posibles. Por que non se contestou? Pois mire, non lle podo dicir exactamente por que non se contestou, porque os informes estaban feitos, pero aí houbo algún erro. Non lle podo dicir exactamente por que non se contestou. Pero sí que é certo que se pideu e non se contestou. Continuo. Portiño do Maio, Praia do Portiño do Maio de Esteiro, como se pode ver na foto, xa entrego agora, pero entregollas todas xuntas, son unhas cuantas, entregolle todas xuntas. Nada, a area pasa por encima da carretera, tirada encima de unha casa, e a min o que me preocuparía, o menos do menos, me preocuparía que a area este na cera. A min o que me preocuparía que son os elementos, que a xente que este por aquí ou por alá este respirando esa area, ou que a area este entrando dentro das casas. Solucións inmediatas estou seguro que non ten, pero mandarlle ao propietario ou tal, da comarcal 550, que levante, que saque polo menos a área do sitio. Non é de competencia municipal, é de competencia de carreteras de Galicia, do que corresponda. 10 e 16. Entón, entendo que o rogo é solicitarlle a Estradas que retire a... Que retire a area, porque outro detalle de sacar a area de encima das casas ou sacar a area en determinados momentos de encima da carretera para evitar que un coche se poda estropear, pois vai ser bastante difícil. Estou no número 10 de foto e me paso ao número 11, pero isto está en número 16. Continuo. Leí no seu momento, Muros pone en marcha. Sinto moito, pero teño un archivo impresionante. É que non sei que noticia é esa, porque a verdade é que a Voz de Galicia sempre pon a mesma foto miña. Non sei bueno, pois hai que cambiarla. Teño un archivo impresionante de todo a vida e por haber.
Muros pone en marcha a primeira escola municipal de oratoria de jóvenes, explícase, etcétera, etcétera, etcétera. Como foi esta escola de oratoria? Cantos alumnos hubo? Que tal resultou? Pois non se chegou a levar a cabo porque non houbo demanda suficiente como para poñela a andar. Pedíamos un mínimo de persoas apuntadas para poder levar adiante e non se chegou ao mínimo. Entón non se levou a cabo. Bueno. Foi unha pena, verdad? Bueno. Toma a mesma foto, isto xa non lle paso. Xa non lle... Oh, sí, sí. Se ao mesmo quere dar, pois, jardo... Sí, eu non teño... Jardo. Manteño, e non me salo, mentre teñamos repartamos, e que non teñamos miramos. Perriola e Muros, que é justamente o camiño que nos leva baixando da carretera de Miraflores, baixando a praza do Mercado, e que enlaza ca rúa, como lle chaman agora, dos Fornos? Non. A Rúa dos Fornos é a que... Aurora. A que vai desde o Mercado? Sí, Aurora. Por detrás da Xesta. No, a dos Fornos cruza a Rúa do Río. Non se río, sí. Empeza no Mercado. E sube hasta a final. Detrás do mercado, justamente, sí. Andúvose por un lado por outro, tal vez se lle olvidou aquí donde fai falta. Bastante falta andar e non é unha cousa tremendamente rara nin extraña do que hai que facer. Rogo que se limpie aí o sitio. Tanto as escaleiras como todos os herbales, etcétera, etcétera. Vou acabando. Fonte do Castiñeiro, de forma moi clara, foi limpa, foi amañada, pero un pouquiño máis, é reparar a pedra que está solta. A pedra que está solta, máis limpar isto. E agora estamos en época de plantar, e aí toda esa zona plantarlle uns tajetes que duran hasta decembro, quedaría moi, pero moi bonita. Tajetes tamén se lle chama rosa de la India. Son as floriñas naranxas que utilizan os de difuntos mexicanos. Bueno, chamase clavel de la India. Esas son as naranxas, esas. Sí, clavel de la India. Bien. Bueno, pero hai autóctonas máis bonitas. Bien. Continúo. Falábame de floriñas. Non le daba xunta, xa foi o que tivemos. Vou acabando. Do recurso de reposición en solicitude de pleno extraordinario que firmamos a voceira do Partido Popular máis eu non se vos contestou. Hai que contestar. Ainda non se cumpleu o mes, non? Vamos, isto é... O recurso de reposición do... Estamos en plazo, Estamos en plazo, xa o sei, o escrito foi presentado o día 30 de abril, pero é importante para que forme parte da historia de Muros. Vale. Bien, continúo. Reclamación ambulante, xa me dou os datos. Bien. Volvo. Así. Me contan pedras que caen do petón de Esteiro. Petón. Chámanlle petón porque de enfrente están as patudas de Santa Mariña. Pero que, a parte de abaixo? A parte de arriba, que caen de arriba. Vale, non pude distinguir. Pero chámanlle petón. Sí, non, que pasa que está mirando a foto do vídeo. Pero chámanlle petón porque de enfrente están as patudas de Santa Mariña. Bien. Por favor, rogo que se mire a ver que tipo de pedras. Se caeran melóns ou caeran noces ou naranxas, pois sería mellor cousa. Pero roja que se mire que tipo de pedras caen, ou que se evite que se tomen as medidas para que non caian. Que se tomen as medidas para que se amañe eso de alguna maneira. A parte de outras cousas, pero non é ahora mesmo o momento con isto. Bien. Pabellón de Esteiro, se me dixo no último pleno que se estaba esperando o pos adicional ou pos de non sei que xa está o proxecto está listo. Sí, o proxecto está listo e, bueno, non habemos de tardar moito en aprobar o pos adicional que xa chegou
A circular da Diputación xa nos dixeron cantos cartos eran e o pabellón de Esteiro vai ir nese post adicional. Moi ben. Pero xa está o proxecto listo. Rampa en Laxeiras, estado, chamaríalle eu semi-ruinoso, necesario actuar, non son montañas... Que rampa é? É a rampa que ten a barandilla blanca por diante, non casi enfrente de Carlos do Chalé de Don Carlos Iglesias. Non, bastante antes. Pero para aquí, vamos. Bastante antes. Hai dúas rampas aí. Non son infinidade de metros, pero é importante amañalo. Mas me dá a impresión de que cando chove por aquí debe correr a agua que dá gusto. Me dá esa impresión. Bien. Continúo. Acerca do recurso de reposición que presentei en tempo 30 de marzo sobre os gastos aos grupos políticos, a súa inconveniencia, etc. Por que non se contestou? Non se contestou, requirironse os cartos aos grupos políticos. Bueno, requireuselle a xustificación aos grupos políticos, pero é certo que non se lle contestou o recurso. Fixemos o traballo, requerimos aos grupos que xustificasen os gastos, pero sí que é certo que non lle contestamos o recurso. Pero sí que se lle requireu aos grupos que xustificasen os gastos, Ben, vou acabando, non é moito. Unha das pontes de Badernado. Non é solamente unha. A que leva ao Castelo de Arriba, ao Castelo de Baixo. Desde aquí non vexo. Ao Castelo de Baixo. Por arriba, vese visitable, pasable, acontecible. Pero por abaixo está nunhas condicións. E o problema é que non é solamente esta ponte, que non é solamente esta, sino que hai algunha outra que está en moi mal estado. Sería prudente, en principio, botarlle un vistazo e examinar do posible peligro que pode causar. Ferros a la vista, etc. É certo que hai un problema importante, sobre todo que as pontes que son dese estilo, estáse facendo revisión de varias delas, foronse revisar xa un par delas a Torea, que tamén nos trasladaba a veciñanza a preocupación, e nada, mandaremos os técnicos que vayan a revisar esa para poder, para saber exactamente que é o que hai que facer sobre elas, se teñen arranxo ou se as hai que sustituir. Hai algunha que hai que sustituir. Se ben non corre un risco, tampouco teñen arranxo. Pero... Continúo. 7 de abril presentei unha cousa rara, igual é a primeira vez que se pide no Concello. Un certificado do que me pagou o Concello no ano pasado. 7 de abril, 7 de maio, 7 de xuño, prácticamente 2 meses sin recibir o certificado. Eu quero cumprir cas miñas obligacións con Facenda. E necesito que por parte do Concello se me diga canto se pagou no ano... Bueno, a verdade que pedía un pouco máis. Que me acreditaran... que teña o representante prudente... Sí, dicía un tempo prudente, certificación acreditativa, retribucións que por existencia plenos e comisións me foron abonadas nos exercicios 2023, 24 e 25 para tratar, o ano pasado non o pedín, para tratar de correxir se houbera algo que correxir con respecto ao ano 2024. Non se lle entregan ao personal un certificado do ano anterior, do que cobrou, non cobrou? Non. Non, eso aparece nas nóminas. Non sei se é obligatorio ou non, pero o prudente... Se é obligatorio non se fixo nunca. Ahora, se o pide, pódeselle facer. Se o pides como o teu caso. O que pasa que ahora... Claro, por eso digo, se se solicita, sí que se dá. De oficio, digamos, non se dá. Si se solicita, sí. Bueno, pedido 7 de abril.
Ben, pois É o 7 de abril. Quero facer a declaración xa. pasarei recado de que yo manden, porque ademais vai chegando xa a Bien. fecha de mandar a declaración. Claro. Vamos a ver. Sí, isto vai do certificado xa está. Desto xa falei en alguna ocasión e volvo a falar. En 8 de setembro de 2025 lle din conta de que non se me habían abonado as retribucións por asistencia a plenos e comisións do ano 2023, porque tomamos posesión o día 7, bueno, a mitad do ano 2023. Constante e reiteradamente se me está dicindo que hai moito traballo, non por a súa parte, que hai moito traballo, moito que facer, e tatatín, e tatatán. A mí me gustaría, así como me gusta pagar impostos, ter tamén con que pagarlos, que é importante. É dicir, desde pedido desde o 8 de setembro para abonar as cantidades, que por certo, lle decía no escrito, xa aquí tamén yo digo, ao pleno tumbatal de negociación por non proceder, que non se me pagaran as retribucións correspondentes ao pleno de toma de posesión e ao pleno de organización por non proceder, cousas miñas. Lle rogo a persona ou personas que levan este tema que paguen, que lle poñan o decreto diante e que me paguen. Trasladaremoslle a súa petición a quen corresponde. Moi ben. Sobre os membros de protección civil de Muros. Simple e llanamente. Xente que de maneira altruísta está dedicando o seu tempo a axudar aos demais. Decretos van e decretos veñen, donde vexo que se aproban bolsas de traballo, onde vexo que plazas daqui, plazas dalá, etc. Vou fazer unha petición moi aberta, un rogo moi aberto, que na medida que a legislación o permita, que se abra a posibilidade, cando se fala de aportar, que esta xente poda aportar, abrir esa posibilidade, que eu non sei, de que no concurso de méritos ou documentación ou certificados aportados, que se lle teña en conta e se puntúe os tempos da forma que sea, os tempos en horas ou días que fixeron de servicio. Hai que atendelos. Na medida do posible xa se fai. Non para todos os postos, pero sí que, dependendo de que postos sean, na medida do posible faise. Aínda así, direille que cando se abre esa posibilidade é para os membros de protección civil de todos os concellos, non só para o de Muros, porque a lei non nos permite acotalo a protección civil do Concello de Muros. A lei permítenos poñelo como protección civil en xeral, pero non nos permite acotalo ao Concello de Muros. E ainda así, na medida do posible, faise. Fáltame 4 cousas moi rápidas. Sigo falando da ordenanza, modificación da ordenanza e regulamento do mercado. Leva 2 anos e ello. As últimas explicacións que se deron de que se había solicitado unha subvención, a subvención foi concedida, e que se iba a facer un traballo de campo para facer propostas de como dinamizar a plaza de abastos de Muros. En que estado se encontra todo iso? Pois, fíxose o procedimento que había que facer para contratar a unha empresa. Esa foi notificada a empresa, a adxudicataria do contrato, e está facendo o traballo, pero non o entregou ainda. Estupendo. Continúo. Falolle do camping a Bouga. Estaba pendiente de abrir, trazar, entregar unha planimetría, planos de un lado, planos de outro. En que estado se encontra? Pois mire, os planos están feitos xa, entregáronos a primeiros deste mes, se non me equivoco,
digo yo de memoria, pero eu creo que foi a primeiros deste mes. Estamos revisando os pregos administrativos a ver se os podemos traer xa para o vindeiro pleno. Van ser obxecto de pleno? Claro, teñen que vir a pleno. Sí, sí. Os pregos teñen que vir a pleno. Xa sei por qué, pero... Non pasa nada. Non Non quere pasa que traíamos os asuntos a pleno, logo. Xa Non. sei por qué... Sí, perdón, podo. Sí, sí, pode. Xa sei por que ten que vir a pleno. Por razóns económicas. É por tempo, é por... Bueno, non pasa nada. Ten que vir a pleno porque polo tempo de adxudicación para que sexa rentable ten que vir a pleno. Sí, tamén. Mire, vou acabando, dúas cousas, que teño aquí dúas cousas nada máis, que xa son moi conocidas. Relación de postos de traballo, que preguntei en plenos anteriores, como está o asunto. Pois Que previsión se ten de dalo por pechado? Mire, temos mesa de negociación o día 12. Sí, o día 12. Convocámosla para o 12, non? Sí, témola para o día 12. Xa se resolveron as alegacións, envióuselle documentación ao comité e douselle marxe de tempo ata o día 12 para que poidan vela con calma e vir á mesa de negociación coa documentación ben mirada. De feito, hoxe mesmo mandouse unha documentación que por erro meu non se incluirá coa convocatoria. Moi ben, a última remato. Xa preguntado unha e outra vez, me dá con interés. Da autoría a auditoría do Consello de Contas, que xa realizou, se houve algún tipo de contestación. Normalmente suelen facer un pliego de... Se lle di ao Concello esta tara, se presenten alegacións, pero nada de nada. Moi ben. Non, ainda non chegou. Eu me dou por concluído. Moitísimas gracias. Rematou? Sí, señor. Ben,